Ben, eu anuncio que vou dar o meu apoio a esta iniciativa. Eu creo que, ademais, concreta e actuacións posibles, defende o emprego e defende os dereitos de Galiza como productora e excedentaria de enerxía eléctrica. Por lo tanto, voulle dar o meu apoio, porque ademais, na medida en que a industria galega dispoña de mellores servicios e de tarifas enerxéticas máis axeitadas, pois aumentará tamén, verá como mellora a súa competitividade. A Asociación de Empresas de Gran Consumo de Enerxía reclaman dende hai tempo o suministro, un suministro eléctrico que teña unha regulación que garanta a competitividade, a estabilidade e a predecibilidade do prezo. E a min me sorprende pois a intervención agora do voceiro do Partido Popular, porque di que 2013-2014 o precio se mantivo estable e que no 2015 parece que tamén. Entón as empresas van a ver que parece este ano, porque igual nos cambia a mitad de ano, porque, pero como parece, de verdade, a mí es que, o que me parece realmente unha indecencia é que teñamos dúas empresas en Galiza con centos de postos de traballo en peligro, unha industria importantísima para o noso país, e que levemos neste Parlamento dándolle voltas e non se poña ninguna solución. E realmente, eu creo que se son traballador ou traballadora de Alcoa, tendría un cabreo impresionante coa Xunta de Galiza por non defender a industria galega, por non defender os intereses da nosa industria e o mantemento dos postos de traballo no noso país. As para industrias como Alcoa o gasto enerxético pode supoñer o 50% do seu custo total. É unha aberración e é unha auténtica locura. Entre 2007 e 2014 desapareceron un terzo da producción de aluminio en Europa que está levando China e terceiros países. Polo tanto, estamos con unha política antipaís. Estamos deixando de producir e, polo tanto, de mercar produtos que se fabriquen no noso país ou produtos que se produzan no noso país para importar, simplemente porque o noso goberno, o goberno galego, non quere de ninguna maneira defender os intereses de Galiza diante do goberno do Estado. Simplemente obedece. Como decía a voceira do BNG, temos o precio máis elevado na enerxía para a industria de toda a Europa, moi por encima de Alemania ou Francia, o cal desincentiva novos investimentos e lastra a competitividade da industria galega, moito máis nun país como noso, periférico, onde xa simplemente o transporte dos produtos industriais resulta máis caro e tampouco hai ningún tipo de compensación. Pero cada vez hai máis voces que reclaman non só un marco estable para estas empresas, sino tamén que os territorios excedentarios e que exportan enerxía teñan unha bonificación, precisamente por todo o deterioro que estas instalacións eléctricas conllevan para o territorio que produce enerxía. E no noso país os coñecemos perfectamente como son os encoros, en Galicia 52 encoros nos nosos ríos para a producción eléctrica, e despois da destrución dese territorio non se beneficia ninguén neste país, se beneficia Cataluña e Madrid fundamentalmente, que son os maiores importadores, pero que pagan a enerxía como nos, mentras manteñen os seus ríos en perfectas condicións, sin encoros, e os seus montes sin os muiños e outras instalacións eléctricas que deterioran o territorio. Polo tanto, se me remata o tempo, pero apoio esta proposición non de lei, porque creo que debe de compensar ese carácter periférico, debe de cubrir as necesidades da industria galega, pero ademais, outra reflexión, e xa para pechar, decía que os custes en Galicia son altos pola propia orografía. Pois presentamos neste Parlamento, non vou a decir mil, pero moitas iniciativas para que a Xunta apoie as minieólicas, para que apoie as pequenas instalacións
Non fago porque con el vostedes que... O señora que Martínez, seguir, non dialogue, por favor. Pretenden seguir facendo negocio para gas natural fenosa e lles importa tan pouco a industria galega como lles importa o povo galego. Son vostedes os obedientes de Madrid e de Europa e, polo tanto, antigoberno galego. Nada máis, moitas gracias.